Pero primeiro, cando son as 12:35 da mañá, situarnos en Allarí, onde levan xa uns días celebrando esas xornadas gastronómicas que lles contábamos antes de exaltación da carne de boi. Un animal que aí en lugares como que ti te atopas, Diego, coídanse pois como verdadeiros reis, non? Contanos, compañeiro, con quen estás? Pois aquí seguimos, compañeros, na explotación. Como podedes ver, é unha explotación aberta, a verdade que moi bonita, o carón dun río. Estamos co xefe de todo isto, Víctor, da explotación, Víctor, non? Que leva teu nome. Leva o meu nome, leva. A ver, contanos un pouco, Víctor, como é o día a día nunha explotación así, neste coidado dos bois? A ver, eu teño cierres de pastor, entón o día a día é vixilar pastores, que este todo ben, que non se boten fora do pastor, e se non teñen comida, pois eu fago cambios. Normalmente eu non llevo todo de comer na explotación. Cambio moito de finca. De finca a finca. Precisamente por eso te quería preguntar, porque estamos vendo os pedazo animais que tendes aquí. Un boi deste estilo, canto pode chegar a comer? Canto come diariamente, por exemplo? Uf, eu que sei. Moito, come un moito, porque o non lle botar suplementos. Bueno, eu, cando non hai pasto, boto hierba, non? Pero o non lle botar suplementos, iles... A verdade é que son como desbrozadoras, eso come muchísimo. E con respecto ao peso, canto pode chegar a pesar un boi deste estilo? Un boi na miña explotación pode chegar a pesar sobre 500 kilos será o máximo desta raza. Tiveches algún especial que lembres de xeito especial por chegar a pesar demasiado? Decir, canto chegou a pesar o máximo? No, o máximo foron 500 kilos, creo 525. No meu boi nunca pesaron máis. Non son bois, claro, non son bois, son raza autóctona, ao final non collen máis quilos. Estupendo, Víctor, moitísimas grazas. Compañeros, estamos aquí tamén con Xosé, que tamén coñece moito este mundo porque é distribuidor de carnes, de distintos tipos de carnes, pero tamén especialmente de bois, non? Sí, eu traballo sobre todo carne de boi. Levo xa uns 10 anos distribuindo carne de boi a nivel local, na hostelería de Allariz e tamén no mercado da Reserva da Biosfera. Por que, como se pode controlar que a carne de boi, mentras durante a cría, chegue a ser tan boa unha vez que estea xa para comer? Pois ten moito que ver co benestar animal. Estes animales, antes do período rematado, que se dá a veces unha mezcla de cereal, pois están sempre en liberdade, en pastos, a veces con outro tipo de vacas, a veces solo bois, e vive unha vida moi tranquila. Despois, para que a carne pois teña boa infiltración, fanse uns meses pois de darse un pienso especial que te leva unha mezcla de cereales. Pero o importante é que todo o proceso sea o máis natural posible e que se coide moito as condicións de benestar animal dos animais. Xa falábamos antes con Víctor da calidade de vida dos bois. Que ten o boi galego? É dicir, canto pode chegar a xente a poxar por un boi galego porque son de bastante boa calidade? Lembramos, por exemplo, o caso de Brillante, non, que marchou de feito para Málaga vendido. Sí. A ver, hai, bueno, os bois cos que nos traballamos, a cualidade que teñen é que son de razas autóctonas. E aquí as razas autóctonas, a ourensá, a limiá, a vianesa, a calderá, a cachena e a freiresa, son, eu creo, carnes de moi boa calidade. Entón, pois, teñen moi bo sabor, e se os animales, pois, levan unha boa vida e comen ben, sacan os canales ben. O precio dos animales, a veces elevado, que salen nos medios de comunicación, ten que ver tamén co marketing das grandes empresas, que puxan para coller animales pois de moitos quilos. Entón, bueno, pois nós non nos chegamos a esas canales de 800 quilos, normalmente traballamos con canales en torno a 500 quilos. Perfecto, Xosé, moitísimas grazas. Pois eu quedo por aquí, compañeiros, aínda que marchamos nun anaco, porque imos pasar da parte da explotación á parte xa do papeo, do probar. Vémonos nun ratiño, compañeiros. Ti sí que sabes, Diego, de seguido volvemos contigo. E o primeiro, a ver, aí Diego está moi tranquilo con ese boi tan pretiño, que impón 500 kilos, dice a Víctor, non é para tanto, home, vaya no, bicho. Bueno, un bicho enorme, ¿no? Non estaría tan tranquilo aí con ese Además, semejante... Ademais que estaban mirando, fixastes vos, estaban aí como moi atentos, aí o noso reporteiro, Pero bueno, no, o que hai que decir que efectivamente temos unha calidade gastronómica en Galicia de luxo, eso para comenzar, non? E en segundo lugar, como, bueno, pues como distinguir esa carne, que eu creo que tamén é unha das preguntas, a teoría é fácil, non?
unha carne máis intensa, unha carne máis de sabor máis forte, non? Pero a simple vista, digamos, é unha carne exquisita, o plato. E claro, moi curioso, cousas que saíron aí nese lugar que dicen, non, bueno, que os bois precisan un ambiente tranquilo para criarse, para comer, a verdade que aí tiña unha estampa maravillosa. Eu tamén o preciso. A min quedoume claro que sin estrés todo é mellor. Sí, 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 pero eu teño claro unha cousa, é que a min me deron gato por lebre e vaca por boi. E vaca por boi. Sí, seguro. De seguido estaremos aí nunha carnicería, por certo, para que non lo expliquen ben, Mari. Eu creo que, ademais, aparte de que sí, paradisíaco ese sitio, que eu tamén viviría aí, como os bois, pero eu creo que non chega a producción para nada de boi para o que nos comemos, entón temos que consumir vaca bella. Nos chamamos vaca bella, nova, de 4 ou 5 anos. Nos na casa vendíamos vacas que xa deixaban de producir, pero que eran vacas que estaban moi ben, e claro, pagaban xa moito menos que xe poden pagar un boi. Agora ir ao restaurante tamén, tes un precio moi distinto dun boi ou unha vaca bella. Agora que xe digan a verdad, eso sí. A que achacades esos os prezos desorbitados? Aí saí o caso de Brillante, ese boi de Xove, que se subastou por unha cifra astronómica. Bueno, él explicou uno bastante ben, non? É dicir, é un pouco tamén marketing, non? De feito, por que un boi xaponés, un Kobe, costa tanto? E agora aquí, en Galicia, estamos competindo tamén cos Kobe xaponeses, pero eran os bois polas excelencias, pois non creo que teñan un menos estrés ou que teñen os nosos bois, non? E os escenarios e as nosas, donde están os nosos bois, son paradisiacos tamén, non? A mí se me dan masaxes, se me dan cervexa, como vou estar? É dicir que os propios restaurantes, digamos, inflan un pouquiño as expectativas gastronómicas. Porque todo incide tamén na oferta, na demanda, non? Esa lei da oferta e demanda. Se ao final ti xeneras unha demanda, ese restaurante, polo marketing, xenera unha demanda maior, pois, polo tanto, eso pode encarecer o prezo, porque haberá máis xente que quera consumir un produto que tampouco é tan, efectivamente, a oferta tampouco é tan amplia, dos bois, é difícil. Claro. As que logo se chegan a eses prezos que nos chaman tanto atención, non? E que logo son noticia, e que parece ser que non son a regra xeral, non? Do que soen pagar. Pero hai que destacar, efectivamente, tamén a diferencia entre o prezo en orixe e o prezo que finalmente acaba pagando o consumidor final. É dicir, que en moitas ocasións, e non poucas, senón en moitas ocasións, hai unha gran diferencia entre, digamos, o que recibe, o que gaña, digamos, o productor, que ao final tamén é o que pasa moitísimo traballo. É dicir, coidar eses bois, alimentalos, son moitos gastos, falábamos antes, é unha inversión para que logo sea unha